Na actualidade, os viñedos atópanse na etapa da foliación, momento no que se forman as moléculas dos ácidos e azúcares das follas da viña. Os traballos no campo nesta época están destinados a evitar a acumulación de pámpanos e a combater enfermidades como o mildiu. Ahora mesmo xa están en momento de destapado completamente o acio. Estamos vendo pois incluso 2, 3 acios por pámpano, e xa o que ven sendo a folla xa está moi ben descuberta tamén. Bueno, pois xa se empeza a ver algún puntiño de mildio en algunhas zonas, pero que é o normal, é o lóxico e o típico nestas épocas. Unha das grandes ameazas que se encontran os viticultores é o mildiu, pero a combatelo non queda outra opción que tratar os viñedos. Para elo é importante ter en conta as condicións climatolóxicas. Pois evidentemente hai que tratar, non queda outra. Evidentemente hai que tamén controlar o tempo, non? Que non veña moita choiva. Estes días está sendo un poquinho complexo, non? Porque hai moitas choivas en certos puntos do día, as cales non permiten que a viña este completamente seca, e por outro lado tamén temos esos orballos tan intensos que claro, polas mañáns, inda que pareza que non está a viña ou que está o día despexado, pero a viña está completamente mollada. Os técnicos aconsellan traballar moi ben os viñedos nesta etapa para conseguir que florezan sen ningún tipo de enfermidade. Seleccionar moi ben os brotes, permitir, como sempre, facendo moita viticultura, facendo despois xa máis entrados cando se despois a floración, uns bos desfollados para que o acio quede completamente libre, evitar pois, problemas de mildio e botrite, que son os que máis nos fan dano. Outros traballos que se poden realizar nesta época teñen que ver cos coidados do chan. Tendo en conta as condicións climatolóxicas, poden realizarse en calados ou portes de abono mineral.